Ben, xente, imos ver outra proba de por que a Real Academia Galega acerca máis o galego ao castelán. Ben, que pasa? Pois que hai palabras que son aceitadas que pola fono... Explícome. Vexamos esta palabra, muller, deixo aquí o símbolo. Coller, deixo aquí tamén. Sabedes como sería no galego antes da castelanización? Muller, uller. Agora, que pasa? Palabras como escola, estado, con esa deixo aquí o símbolo, non é aceitado porque é luxismo. Ou tamén non está aceitado a almofada porque, novamente, é luxismo. Pero o fonema z non existía no galego até a castelanización. É a rago que o permite e outro non. Vedes?